O Concello de Chantada acordou crear un grupo de traballo arredor do absentismo laboral nesta administración. A oposición fixo que se recuperara a proposta dos traballadores dentro da aprobación dun acordo da mesa de negociación para mudar o réxime retributivo nas situacións de incapacidade laboral, adiantar o cobro das baixas ao primeiro día. No seu momento, haberíase establecido unhas datas para que os traballadores, tanto funcionarios como laborais, cobraran a partir, non sei se era do terceiro ou quinto día de baixa. Nestes momentos modificouse outra vez a 0 días para que empecen aquelas persoas que están de baixa, por baixa natural ou por o que sea, a partir do día primeiro empecen a cobrar o 100%. Iso tuvo a mesa sindical, lógicamente aprobouse por unanimidade, e así se vai establecer, unha vez que este publicado con todas as garantías, os laborais do Concello, os funcionarios cobrarán o 100% de a baixa. O que nos chamou a atención é que non se recolleu un dos puntos dos acordos que se estableceron cos traballadores, e era a creación dun grupo de traballo para valorar e evitar na medida do posible o absentismo laboral. Igual que dicimos que é moi importante pagar a un traballador cando está enfermo, tamén pensamos que é moi importante fiscalizar e controlar o absentismo laboral. Entendemos logo, polo tanto, que esa cuarta medida do acordo cos traballadores era moi importante e sorprendíanos que non se recollera no acordo plenario. Finalmente, así se fixo e, polo tanto, o noso voto foi favorable. Aínda así, o que non se nos aclarou é nin cando se vai a crear ese grupo de traballo, nin por quen estará conformado, polo tanto, nos volveremos a insistir e a preguntar sobre este tema. Esa comisión de seguimento ten que facerse. Outra cosa despois é que sexa efectiva, que se tome en serio ou non, ou que, como moitas veces, para cumplir o espírito da lei se constitúa e se deixe morrer e non se faga nada con ela, que isto tamén pode ser, pero, polo menos, formalmente, a lei obliga a constituíla. Despois, para nós, hai outra cuestión fundamental que xa deixamos no seu día, que sigue sin facerse, que, polo tanto, a nós, en cuestión de materia laboral, mentres non se faga e non se leva a ramo, para nós seguirá faltando algo aí, que é a seguinte: en calquera empresa hai que fichar, hai que entrar a unha hora, hai que salir a unha hora e hai que dar constancia. En moitas administracións públicas ou en moitas administracións semipúblicas ou que polo menos teñen participación de diñeiro público, os traballadores, hoxe é tan fácil como cun ordenador, a hora de entrada, a hora de saída, as tarefas realizadas, se non se poden realizar as causas, uns sumarios. Eso faise en calquer lado. No Concello de Chantada, no ano 2018, seguimos sin ter ningún sistema de control dos profesionais do Concello. E eu non teño por que duvidar da profesionalidade de ninguén, pero sí que hai que facer as cousas cunha lóxica, e eu creo que a lóxica obriga a instalar un sistema deste tipo de control sobre os traballadores públicos, porque despois tamén ali preguntouse no pleno se había moito absentismo, e respondeuse que, que normal, que non era unha cousa de máis, pero como que de máis? Absentismo non pode haber ningún. Nós, evidentemente, que andai unha mesa de negociación onde está a patronal, os sindicatos, a mesa de contratación, todo o mundo chega a un acordo, polo tanto, o que ten que facer o pleno é ratificar ese acordo nada máis, porque entendemos que se houve diferentes axentes que estiveron traballando e chegaron a un acordo, evidentemente o pleno que ten que ratificar ese acordo nada máis. Podemos estar en discordancia ou manter alguna discrepancia con os asuntos, pero cando a mesa de negociación chega a un acordo, evidentemente temos que ratificalo nada máis. Arredor da pregunta da edil do PSOE Raquel López arredor do grau de absentismo laboral, o mandatario chantadino apuntou o seguinte: Non, eu tamén o dicía no pleno, hai casos que, indudablemente, puntualmente os mismos casos, non, que parece que ás veces que se abusa un pouco das baixas, pero, nesto nós non temos moito que decir, todo o contrario. Se un médico firma unha baixa, o que temos que dicir que sí, que de vez en cando se lle chama a mutua que ten o Concello e dolle, controla ou vigila esta circunstancia, porque o mellor parecenos excesivo que se está a facer con esta baixa, non? Pero non podemos facer outra cousa. Insisto, se unha persona se encontra mal do que sexa, e o médico certifica que efectivamente ten ese mal, nós non podemos dicir nada ao respecto.